Alobeira Today. Arrancamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia foron facendo escoima reflectida en verbas estrelas. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides que o sol medran con forza. De mares e interiores faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova entrega das Conversas da Alobeira e hoxe temos con nós a MJ Pérez. MJ ou MJ? A ver, ti eres experto en como chamarme, así que Eu xa te chamei MJ Silvar. por eso foi o mellor nome que me puxeron nunca, Quería realmente. empezar así con esta con Fixeches este fixeches un featuring aí, aí, buenísimo. fixen unha posible colabo aí. Sí, Deixeina sí, é caer. que nunca se sabe, pero, a ver, eu autodenomínome como MJ Pérez con ese super castelanismo e esa J castellana, porque eu chámome María José e non me gusta o meu nome, vale, pero, cada quen que me chame como queira. En Portugal, por exemplo, chámame MJ e en Galiza depende do aire que lle dea á xente. Algúns chámanme MJ, outros MJ e a maioría da xente MJ. Cada quen que faga o que queira xa. Como antigo castelanfalante sáleme MJ, que lle vou facer? Sí, a ver, Eh, eu sempre dixo que está en castellano o meu nome, sabes? mm, Sempre dixo que está, pero cada un que o diga como máis rabia lle dea.
Pe digo eu, ti dis como me decían unha vez os heredeiros, no, que falen de nós aínda que seña mal, pois ti que te chamen, aínda que seña mal que te chamen, no? Sí, E que de feito o meu nome foi, sobre todo aos inicios, foi fonte de controversia de que había xente, moi vinculada ao mundo da cultura así que me dicía: "É que eu vía o teu nome nun cartel e xa me botaba para atrás", eu: "Vale, guai, pero escoitabas sabías o que facía eu?". "No". Eu: "Ok, pois estamos aquí no mundo dos prexuízos, entón primeiro mira o que fago e despois xúlgame". Bueno, sabes, sabes, e se non o sabes voucho contar, aquí na Lobeira comezamos, habitualmente con aínda que ti máis eu xa faláramos antes e comezamos bastante distendidos, para romper ese xeo inicial dunha conversa, adoito facer as típicas preguntas tontas e bobas que se fan, que xa non son tan tontas nin tan bobas, é dicir, sácase moito xa destas 3 preguntas, no? Pero vou comezar coa primeira, porque a primeira pregunta, María, sábenche os chícharos? A ver, Tío, te non digo é aí dentro do meu ranking non é, o meu alimento preferido. Eh, como se o teño que comer, pero tampouco é que de veza por el, sabes? Agora ben, debo dicir que me pareceu un pouco acto terrorista cando fun a Escocia e vin que os esmagaban, pero bueno. bueno, eu conto sempre a mesma historia, a xente que adoita escoitar ou ver as conversas, esta historia xa a sabe, que é que, cando estiven na miña etapa que estiven nos Países Baixos, facían a Eorten Soup, que é unha sopa con chícharos secos, partidos e cocidos durante 3 horas case con carne, que a min cando o probei lembráronme talmente ao caldo. O sabor deste Ostra. caldo de 3 ou 4 días que xa está a pataca desfeita, a faba desfeita e todo desfeito. Ese sabor tróuxome pola carne e por todo por la cocción. Pero é curioso, fan como unha crema de e Sí. din a a lenda que teñen ali, din que unha Earthen soup está ben feita si deixas a culler e se ten, sabes? Se a deixas así e se mantén Sí. dereita. Eso é a Earthen soup perfecta. Eu a que comín case era perfecta. Aguantabas un pouquiño, pero logo caía fora. Pum. A segunda pregunta que adoito facer aquí é praia ou montaña? Pa onde A tira a ver, vosa eu son de Arzúa, entón por inercia son de interior, pero que pasa? Como persoa de interior que non ten costa, anela a costa, pero ao mesmo tempo gústame o interior, é que aquí non podo escoller, porque creo, o sea, é dicir, hai xente que, por exemplo, en verán debece pola praia, non poden vivir sen a praia, eu podo estar ben en ambos entornos. Si que é certo que a costa, cando o tempo está chungo, igual non mola tanto, sabes? Pero non podo quedar con un ten un 50-50. ten unha pedrada a miña muller que é ela sere de Narón, aínda que lle pese, pero ela tense por ser de Pantín, ¿no? De Pantín, a praia esta de Ferrol onde fan o campionato do mundo de surf e toda a pesca. Sí, E ten unha pedrada co rollo de vivir preto do mar e digo eu, pero vamos a ver, se un día de temporal claro, atravesa a casa, é dicir, é que ven un día destos de cento e pico kilómetros, non hai nada que pare ese vento con salitre aínda por riba, métese xa ata a cociña. No, pois eu quero vivir preto do mar, porque non sei que. Digo eu, que falta haberá sabes, de vivir azoutado polo mar con salitre toda a vida, podendo vivir a carón dun río. é que creo que o idealizamos moito, pero creo que o que idealizamos é esa vida bohemia de ter unha casa en cada esquina, sabes? E según que o tempo está maravilloso na praia, pois si, teño casa en primeira liña de praia, pero Sí, despois ao carón da lareira en inverno no sí, sí, sí. interior, sabes? Bueno, e última pregunta destas 3 que fago así para comezar, despois xa imos coa pregunta máis trascendental que fai Sonche cousas dun, que é: aldea, vila ou cidade? Móllese aí. A ver, é que eu non teño a experiencia de vivir nunha aldea. Eu sempre vivín nunha vila, e ahora mismo vivo nunha vila, en Arzúa, e vivín na cidade, vivín en Coruña. E debo dicir que se algunha vez volvo a vivir na cidade, gustaríame voltar a Coruña. Que pasa?
que Coruña é moi bonita, é máis bonita cando vas de vez en cando que cando vives alí, porque eu sí que debo decir que aínda que ás veces bote en falta a cidade, realmente cáusame bastante estrés. Ese rollo de non poder aparcar, de ter que dar tantas voltas pa cousas que igual nunha vila é todo moito máis tranquilo e máis fácil, non? Por dicilo de E algunha nunha maneira. aldea xa marcas directamente Claro, nunca eu creo que para a aldea, eu creo que hai que ser tamén unha persoa que che guste moito estar, fora da casa tamén, sabes? Porque senón de que che serve, sabes? Podes estar nunha aldea encerrada na casa, pero eu como persoa que boto moito tempo traballando en interior, creo que non disfrutaría realmente da aldea como molaría. Pero tamén che digo que ás veces, aínda así a vila, ten cousas que eu dicindo: "Mira, eu iba a vivir de boa gana para o medio do monte que me deixen tranquila, eu tamén que che vivo digo. eu que vivo no medio do monte, moi preto de vilas e de aldeas, o sea, moi preto de vilas e de cidades, se temos Ferrol e Narón como cidade, que tampouco o teño claro, os ferrolanos, pero o tema é, eu que vivo nun lugar que é, ao parecer, entereime hai pouco, de que é a entidade máis pequena de poboación que hai en Galiza, no? O lugar. Pois eu que vivo nun lugar podo dicir que non se vive mellor noutro sitio. Eu. Porque Pe teño preto todo, é dicir, non claro, estou no medio do Courel, ollo, nin no Xistral. Estou nun lugar a 6 kilómetros de Valdoviño, da praia, a 10 kilómetros de Vilarrube, da miña praia favorita. pois se estás a 6 quilómetros de Valdoviño de toda esa zona, entón normal. É que eu tamén ía vivir pa aí, tamén che digo, se Non algunha vez vexo marcho é pa esa zona, claro, non vexo a praia, pero a zona na que vivo eu son Pero non fai falta que a vexas, quero dicir, estás a 6 quilómetros, eu dígoche unha cousa, só estive unha vez na miña vida en Valdoviño, e teño moitas ganas de facer un tour, ir subir por esa zona toda de Galiza, que é zona que na que apenas estive máis que para traballar pa diante e para atrás, e quedei moi prendada, si só nunha tarde, ver esa zona e esas paisaxes como decir, sabes, deixoume así unha experiencia, unha paz interior bastante importante, sabes, é que ás veces eu dixoche isto e síntome un pouco estúpida ao mesmo tempo, porque non vivo en China, sabes, vivo en Arzúa, non é normal. algo que este dicindo eu: "No, teño que coller 4 avións para ir pa alí", Non estou sabes. en Castrillo de los Polvazares, aí ao lado da Astorga, que Parece mentira, sí, sí, sí. Bueno, entón, dito esto, sabido esto, vouche lanzar unha pregunta que hai moitas conversas xa, esta é a 100 e pico, xa, estamos na quinta ou na sexta tempada, a verdade é que non as teño nin contadas, é a 100 e pico, levamos 107, 108 coa de Laura, 109 con esta ou 110. E vouche lanzar unha pregunta que dende a conversa número 8 ou número 9, fai o tuiteiro, un seguidor da canle que aparte é colega e que me mandou esta pregunta en audio e que a vou lanzar. É un vídeo, ti escoitao e despois falamos diso. Vale. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? É que nunca o apunto e hoxe deume tempo a apuntalo. Entón, onde era ese lugar o que te retrotraes se pensas nos inicios, naquel primer recordo, non? Pois a medio audio lembreime de súpeto nun concerto que din, creo que foi a primeira vez que toquei no Garufa, teloneando a un grupo chamado Mabu, que capitanea María Blanco Uranga, que é filla de Sergio e Estíbaliz de Mocedades, Hostia. e foi un dos meus, o sea, si, o sea, iso estaba moi no comezo, sabes, foi das cousas que fixen moi no comezo. Foi tamén por cousas da vida, porque eu as cousas que fixen na miña traxectoria que poidan chamar máis a atención foi máis por azar e porque a vida de algunha maneira me quixo dar algo tamén de doce, non, no medio de tanta sal, non. Ujú. Pero non por ter padriños nin nadie que me traia, sabes, que me baixe do ceo nada, e tampouco quero.
Pero lembro ese día con moito cariño, porque tiveron a xenerosidade de dicirme: "Oe, vemos que tes aí en internet un disco", que era o meu primeiro disco, por chamalo de algunha maneira, non? Que foi así un traballo, pois que gravei eu na casa e que empecé a compartir ca xente e dixeron: "Tes aí varios temiñas, vente e cántaos". E abrinlles o bolo e foi unha experiencia moi guai que gardo con moito cariño, non? De cousas de ás veces hasta que punto hai cousas que suceden que cando están sucedendo non somos de todo conscientes do que está sucedendo, non? Ás veces facémonos de menos e non lle damos o xusto valor ao camiño feito. Non che pasa, a min pásame moito, fíxome moita graza, porque lembro, por exemplo, cando viñeron a CDC por o último concerto antes de que enfermara Brian Johnson, vale, aquí en Madrid, lembro que todo o mundo estaba co móvil grabando o concerto. Madre mía, Eu así apoiado na chisma, vale, aí apoiado disfrutando. na historia antivandalismo e tal, e decíame Lucía: "Que fas?" E eu: "Joder, disfrutando o concerto". Ostras, que fas? No, no, quedándome con todo aquí, é Claro, dicir, estou flipando co que estou vendo, non pa que necesito ese recordo, sabes? Ese recordo en vídeo, se ao final estou máis pendente do vídeo que do que estou vendo, despois vouno ver o vídeo, non me vai soar, porque eu estaba vendo un móvil, entonces casi claro. prefiro non. É dicir, no, que sensación che dá a ti cando empezas a ver a peña que empeza a gravar ou algo dende o escenario agora, cando empezas un concerto? Eu agora con todo isto que pasou, que está pasando estes días, non, de La Oreja de Van Gogh, agora a xente estáse poñendo nostálxica e moitos vídeos que están compartindo, unha das cousas que a xente destaca é: "Mira, ni un puñetero móvil", non, ni un puñetero móvil. E o certo é que ti observas, pero como é iso calqueira artista, non, ti vas para atrás e observas como se comportaba o público neses concertos e ves un ambiente completamente diferente. E agora, o sea, para min o problema non é tanto que graven, porque, é dicir, sí que tendo en conta que, é dicir, isto está moi metido nas nosas vidas. Bueno, este é Antonio Variações, non pasa nada porque saia ao fondo de pantalla. Isto está moi metido nas nosas vidas. Entón, como isto está moi metido nas nosas vidas e o temos moi normalizado e xa casi é unha extensión das nosas mans, podo entender que teñamos esa predisposición de un momento tal, pois sacar unha foto ou gravar 15 segundos para decir: "Ei, esta artista mola", vale, pero vale, xa está, 15 segundos, non o concerto enteiro. Porque Sí, o sea, eu como persoa que vou a ver un concerto, cada un concerto ou outra cousa, un partido de fútbol, por exemplo, ou o que sexa, gústame disfrutar do momento, sabes? Disfrutar do momento e compartir cas persoas cas que estou. Como artista, a non ser que estea en Eurovisión, unha cousa así que está todo super, con cámaras por todos lados e todo super baixo control, eu tampouco estou sí. 100% cómoda se vexo que a xente está máis pendiente de gravar que de disfrutar do que estou facendo, porque hai tamén unha porcentaxe de humanidade no que estás facendo, e igual, sabes, pasan cosas que non teñen por que ser cousas malas, non ten por que ser que te equivoques nun acorde, pode ser, pois, o contrario, sabes, que fagas algo espectacular. Sí. Pero ademais creo que iso tamén fomenta moito un dos problemas que temos actualmente nos festivais, nos concertos e así, que é a capacidade nula de manter a atención apenas, sabes? Que somos cus Sí, inquietos, que ten que ser estímulo tras estímulo, que eu dígoche unha cousa, se pensas no público infantil e se pensas nas cousas que se fan de público infantil, pois ti igual dis: "Ah, mira, a canción de Baby Shark". Bueno, non a vou cantar moito por si che censuran o sí, vídeo ou algo, nada, pero tranquila. Baby Shark, tu tu turu turu, estas cousas, esta canción dis: "Va, ten todo, é pegadiza e tal, non sei que". Pois agora, para o público adulto estámonos comportando como para o público infantil e cada vez Sí, máis, porque incluso me dicía unha colega música aí atrás: "Sabes cal é o noso problema? Que facemos moita letra, hai que quitar letra". Eu: "Sí, Baby Shark, tu tu turu turu, vou ter que empezar a facer", non? Porque é dicir, exactamente. porque si ti en prol de, no, é que o público cada vez ten menos capacidade de atención, pois entón vamos facer, sabes, música infantil para adultos, que é o que se está facendo no mainstream, sabes? Entón, pero que quero dicir con isto?
que vai moito da man isto que estou dicindo, aínda que non o pareza, co estar super pendiente, estar todo o tempo máis gravando e fardando con tus colegas de que estás en un concierto e tienes vida social e fas máis cousas que estar na casa aburrido que disfrutar dese momento ti contigo mesmo. Dinos aquí, Madia Levo, que boa noite, que vai ver só 3 minutos de directo porque non ten capacidade de atención para máis. E dinos tamén, dietista realista, boa noite, a MJ Vina na Arca unha vez e foi maravilloso. Na Arca da Noe pasou por aquí polas conversas tamén. Xuro que mantiven a atención, di. Oe, as preguntas de Sonche ían máis por esa nenez. Que cheiros che veñen á cabeza pensando nos o primeiro recordo que teñas, o primeiro recordo da nenez que teñas, onde pode ser? Pero da nenez, nenez, non Da ter nada nenez, que ver con sí, nada. cando eras unha cuca jao. Da nenez, nenez. Sí. Pois da nenez, Dicíame, nenez non é me que acordo quen me dicía que lle viña o cheiro a mazás secando no faiado. mira, eu o cheiro a mazás non, pero teño moi interiorizados os cheiros do outono, porque eu cumplo en outubro, entón é como que eu non sei, non creo moito no horóscopo, pero ao mesmo tempo faime bastante gracia, entón ás veces creo un pouquiño, non? E eu son Libra teño esa cousa de que cando se chega o meu cumple póñome super sensible, sabes? É super poética, super intensa, casi tan intensa como sonaba ese audio, non? Que do compañeiro aquí Sí, que sí, sí. que que nos puxo en situación. Entón sí que teño así como ese rollo de cheiro a castañas, magosto, cheiro a terra mollada, sabes? A folla mollada, Sí, sí, caduca, sí, folla sí, caduca cando mollada. comezan a caer as follas, eh, sempre é algo teño unha conexión moi forte, non, co outono. Tamén eu son moi así, non, moi dese sentir, aínda que, intento facer temas moi alegres e veña a rumba e tal, eu son moi de así rollo de lagrimilla no canto dun ollo e poñerme así poética, en plan: "Ai, que bonito todo e que triste todo". Claro, o sea, venche o recordo outono aí de folla caduca mollada, un cheiro que estamos perdendo completamente na zona da provincia da Coruña, por mor do eucalipto, que non cae tanta folla do eucalipto, aparte cheira diferente. Xa é As cobre xa. imaxes asociaríamolas tamén a un outono, a eses cores ocres, no, marróns. Sí, que de feito o videoclip que estrenei en xaneiro de Barco a deriva, gravámolo en novembro do ano pasado, porque eu quería sí ou sí, o sea, sabíamos que ia ser na Ribeira Sacra, de feito metímonos aí no medio do río, o sea, eu agora cada vez que o penso digo: "Madre mía", eu non era consciente de algunhas cousas, pero eu quería que fose nunha altura na que a paisaxe fose esa paisaxe, esas cores. E para min era super importante, non? E por iso, fomos gravar en novembro, porque sinceramente, se non fose pola paisaxe, non tiña sentido gravar en novembro co frío que facía, sabes? O sea que novembro, no medio do río, Ribeira Sacra, pasei frío, pasamos frío, Oe, de nena eras unha nena de xoenllos pelados, destas de levar as pernas como se che zoscaran todos os días, ou eras máis, unha nena quietiña e boíña destas de séntate aí e non te movas, e non te movías? A ver, eu nin a outra, nin unha cousa nin a outra, porque sí que é certo que a min gustábame eu quería xogar, quería facer cousas. De feito, recordos que teño de nena é estar chorando un domingo pola tarde e dicindo, abúrrome en bucle, sabes, toda a tarde, é como rollo de e as respostas eran: "Pois non te aburras", sabes, entón eu aínda choraba máis, sabes, porque eu quería xogar e non tiña con quen. Aínda que teño irmáns, pero lévanme bastantes anos, entón claro, chega unha edad na que xa non están para andar xogando contigo. Entón Claro. o rollo é que empecé a facer eu? A desarrollar o don de ser quen de xogar sola, entón iso tamén fai que a imaxinación se dispare e pois de adulta pasa o que pasa. O Pero aburrimento nin é era é brutal, que eh? eh? Digo que o aburrimento
é brutal para iso, é Sí, dicir, dache unhas fora dotes bromas. de aprender a ter paciencia, de desenrolar. Eu cun boli e o banco de costura de miña mai, porque miña mai tiña un banco para poñer o pé cando cosía, non? Entón, o pé esquerdo sempre iba arriba dun banco. E ese banco, mentres miña mai non estaba cosendo, non o podía pintar por arriba, pero polo revés, tiña dun lado feita unha nave espacial, sabes? Era o típico banco de 2 pés cunha Sí, táboa no medio e o sobrebanco, o sea, onde ti apoyabas as sí. cousas. E tiñao para probar. Cando viña alguén probar un vestido ou algo para que o vestido non collera, non tocara o chan, subían a ese banquiño e tal. E cando non estaba nin probando nin cosendo, eu collía o banco e pintaba ou cos jaboncillos, que xa levei algún bofetón por gastarlle os jaboncillos de patronear facendo iso, entón, cun Tra. boli cun boli pintaba, dun lado tiña o volante co cuadro do coche e toda a pesca, Buah, e do outro lado daballe a volta e era unha nave espacial. Pois alí me sentaba mima. eu, pilotaba toda unha tarde. Claro, claro. Pois a min pasábame un pouco igual, non? É dicir que ao final xogas co que tes, disparas a imaxinación e aprendes tamén a estar contigo mesma e a sentir paz contigo mesma, porque eu creo que a xente que ás veces non tivo eh, o sea, que desenvolverse así, pois ás veces sempre é xente que acaba sendo moi dependente de que outras persoas tiren, non? Eso extrapolas, empezas xogando sendo nena e extrapolas a outras cousas da vida cando és adulta. Pero eu creo que, é dicir, tampouco era unha nena traste que me tiveran que estar berrando todo o tempo de podes parar quieta, sabes? É dicir, non era esas nenas que mima, sabes? Que dis ti, non hai quen a pare, non? Bon, Tiñas as sempre fun de estar así a miña bola. Que che iba a dicir eu? Cando eras xa unha nena de canturrear ou tal, ou iso foi moito a tempo despois? É dicir, xa che molaba o tema de cantar, da música e todo o tema de pequena, ou entrouche máis adiante? Mira, a min gustábame, o que pasa é que eu quería, é dicir, a min gustábame, pero eu pensaba interiormente que iso era algo completamente alleo a min. Vale, Inalcanzable. pero por varios motivos, vaiche chocar a resposta. Para que vexades as veces, é dicir, ás veces cando saímos con cousas como que é necesario ver referentas enriba dos escenarios, a xente di: "Xa están estas co seu tal". No, pero, por exemplo, a miña nena, o que vía na tele cantar era todo front womans de taconazos e mini saia, que si, algunhas cantaban ben, e outras pois estaban un pouco para, é dicir, como reclamo, non? De feito, eu nos meus inicios aínda houbo algunha persona, deuse a casualidade que eran varones, pero bueno, eso foi unha casualidade que me soltaron a de: "E ti non pensaches en poñer unha mini saia, tal, non sei que", eu: "Vou facer como aquí non escoitei este Sí, comentario que me estás facendo, porque se non está mal, igual acaba na túa cara, e non é plan, non queremos denuncias, non vaya queremos, vaya tela. sabes, non queremos acabar aquí, sabes". Chegaronche a suxerir esa barbaridade, non? Sí, porque é rollo de facerme algún comentario, rollo de unhas bailarinas, pero non unhas bailarinas para facer un baile, sabes, unhas bailarinas, sabes, onde están as bailarinas? Rollo un pouco pajar existe eso, sabes, que distis, Casualidade aquí esas casualidade. cousas. Entón, claro, que sucede aquí? Ti ao final, eres unha nena que non sabe de que vai o mundo, simplemente observas. Entón, sen darte conta, sacas as túas propias conclusións, sabes? E a súa vez, que pasaba? Por exemplo, miña irmá, sempre cantou e foi a que cantaba da familia. De feito, cantou en varias cousas, entre elas nunha rondalla aquí, e eu pensaba: "Boa, a miña irmá que sí que vai máis nese estereotipo, non?". Ao contrario de min, que eu, por exemplo, a min non me gustaba, nunca me gustou, nunca me gustaron as saias. De adulta, pois sí, que xa eu, sin que nadie me estivera taladrando con poñer unha saia, xa eu de adulta xa puxen algunha vez, pero non é a miña prenda preferida e non por eso, me sinto menos muller. Pero tamén me gustaba o fútbol, pero claro, sobre todo no momento no que a mí me gustaba o fútbol, marimacho, marimacho, marimacho. Entón, as marimachos, eu non vía na tele as marimachos cantando. Eu vía todas de faldita, tal, non sei que, a maioría dos grupos, ata que, aínda que vos choque, que diredes: "Ai, máis referencias, non sei que". Mira, naquela non había internet, sabes? Había o que che puñan neses 5 Na canales. tele.
Na E eu, tele, sí. cando empecé a ver a Shakira dos 5 din. inicios, a 5, Sh ti eres nova. eh? Ti es nova, 5 canles. Eu os 5 canles coñecinos con 10 anos xa. É Bueno, dicir, eu pero, quero coñecín dicir, 2 pero canles, oye. somos novos, pero se pensas somos vellos abondo pa os que veñen aí, non? Pero eu, cando empecé a ver a Shakira dos inicios, que ía con aqueles pantalóns, que ía descalza, que se tiraba polo chan, que non sei que, eu dicía: "Guau!". Por que me molaba? Alén de que a música xa estaba feita para quedarche na cabeza, molábame porque eu vía aí un rol distinto, non? Se cadra, pois sentíame máis identificada aí. Eu creo que a día de hoxe, anda que non hai propostas, anda que non hai tendencias, anda que non hai personalidades, non? Entón, para min, o de pensar na música era un pouco así como inalcanzable, alén diso, eu non o sea, fixen como unha especie de, parvulitos de conservatorio e despois non quixen continuar por varios motivos e despois aprendín a tocar a guitarra de xeito autodidacto e despois sí que xa empecé a estudar música porque pero ao estudar música de outra maneira, a ir directamente a Porque crías clases, que a estudiar cousas, eh? sí, porque crías que a necesitabas, va. Claro, no, e de feito, é dicir, eu que fixen, audiovisuais, ou agora que estou facendo cancións, dá igual, o sea, independientemente dos estudios que teñas, si ti tes mimo e che gusta o que fas, tal, sempre te vas a estar formando. É que sempre, porque sempre vas ter a necesidade. Se queres evolucionar, tes que seguirte formando, non? Entón é iso, pero a mí o que me pasou é iso, era que me botaba para atrás non por dicir: "Ai, que vai facer unha rapaza de Arzúa, cantar", no, pero eu vía o que a sociedade me transmitía, eh. E de feito eu houbo unha etapa cando era nena que eu dubidaba de se eu era un bicho raro, se realmente eu dicía: "Será que eu realmente quero ser un home?". Non, cheguei a facerme esa pregunta, eu tiña contradicións porque non, e realmente, o sea, eu teño clarísimo, que me sinto muller. Que pasa? Que cando a sociedade che di que ser muller é unha cousa, unha única cousa, Mellor pois non entón dis ti comulgues plenamente. e ti non vas por ese rejo, porque a vida, xa máis alá da cuestión, é que a vida na vida non é todo blanco ou negro, sabes? É No, cando che no, veñen: "No, isto é así, neste caixón e de aquí non sai". eu Entón dis ti: "Eu non encaixo aí, eu aí non encaixo", eu sabes? debo dicir que concordo contigo plenamente, porque eu son unha persoa de tons. Entre o branco e o negro Claro, hai unha escala degradados. de tons degradados, majísima, que a min encántame abrazar esa escala e non posicionarme, radicalmente en ningún dos 2 lados, en ningún, tema. Entón, imos avanzando. Esa nena, no, que non tiña referentes e tal, en que momento das o paso ou por que chegas a dar ese paso? Porque eu estou no dando agora, estou facendo produción audiovisual agora, aos Ostras, 47 anos, matriculeime nunha FP superior, nun ciclo, para facer, produción audiovisual, pero que guai. quizáis no meu caso foi por non ter daquela, alguén que me animara a iso ou alguén que vira esa que iso ao mellor me podía molar ou non ter tido cámara nin ningún medio de grabación audiovisual á Iso man, tamén inflúe moito, pero sí que dibuxaba e ninguén me animou tampouco a ser deseñador gráfico, nin publicista, nin nada disto, non? E levábame moito a vida. Entón, en que momento te das conta ti de que che mola o rollo de comunicación audiovisual? Pois, a ver, eu tiña dúbidas porque, de feito, despois descubrín na carreira, o porqué, non, porque o certo é que non tiña moi claro cal era o meu perfil, pero sí que tiña claro as cousas que me tiraban, non, que me tiraban do peito. E sí que é verdad que daquela eu xa guitarreaba un pouco, pero eu dicía: "A ver, isto pa pa cantar 4 cousiñas na miña casa está moi ben", pero nunca na vida imaxinaba eu nese momento que as cousas, se iban desenvolver como foron, non. Pero sí que sucedía?
e síntome identificada co que dis da cámara porque eu non tiña medios para poder gravar. O máximo que había era, sabes, esa altura na que máis ou menos todos podíamos ter a nivel adquisitivo unha cámara, que sacar fotos xa incluso con dixitais, sabes, xa nin reveladas, sabes, máis ou menos esa moda das cámaras, Sí. que ia todo a unha tarxeta e tal. Entón é a mítica de que, pois, sacábamos fotos cas primas, con isto, co outro, ia a Portugal, sacaba unhas fotos, cos amigos aquí e tal. Entón eu collía o Movie Maker, yeah, o super pero o Movie Maker de estamos falando, sabes, xa non me acordo nin o ano, prefiro nin pensar que ano era, Do e a do min que moitas versións encantaba. de Windows se colgaba directamente, non podía Sí, co sí, é verdad, é verdad. Eu collía o Movie Maker, collía fotos e con iso creaba historias, pero creaba historias, fusionaba cancións, que as cancións, sabes, o sea, currábamo moito, hasta o punto que naquela altura eu levaba xa 2 ou 3 cousas feitas, tal, empezouse a correr a voz e incluso, xa me encargaron algún vídeo pa algunha boda, sabes, mítico vídeo Hostia, bueno, de que che dá un amigo, chégache con un lote de fotos e di: "Fainos aquí el mítico vídeo", sabes, que empeza a saír cando eles eran eu aí, eu emocionábame moito, porque pa min o que antes me pasaba co Movie Maker, ahora pásame cas stories, sabes? Que se realmente estou facendo un fío narrativo, non me dá igual poñer unha canción que outra, e non me dá igual poñer este gancho desta canción que este outro. Ás veces só o pillo eu, non pasa nada, só o pillo eu. pero Mais tamén podes marcarte, é dicir, había un grupo, non me acordo que grupo é, pero había un grupo que ao parecer sacou 3 ou 4 discos e os tipos, dende o primeiro momento, pensaron unha historia con ovos de Pascua en cada disco, en cada canción, que en principio só eles coñecían, e no cuarto disco descubriron todo o pastel cara atrás. Buah, E a acabasme de dar peña unha tol ideaza, vou e a desenvolver peña así. toleou. A Os peña meus toleou. próximos 4 discos van ser así. Digo, pero a peña Pero está toleou moito porque guai. empezaron a facer fíos de no, no, isto non é, porque isto é por isto outro, non sei que. E decías ti, hostia, chaval, o sea, unha macrohistoria ao redor de 4 Claro, días aí que o que flipas. pasa é que eso sabes que mola, cando tes así un fandom que ademais de ser fiel e que haxa un pouco de número, sabes, porque se son 3 é un pouco difícil que se poñan de acordo, sabes, son 3 é menos xente a poñer a traballar a cabeza, pero se Mm. tes un fandom así por xeitoxiño, e moi friki, sobre todo moi friki, eu considérome moi friki das cousas que me gustan moito, se é un fandom moi friki, aí mola un montón, sabes, mola un montón porque vas deixando fíos e guau. E só eles o van a entender, é dicir, chego eu de novo a ver o disco, escoito, digo, pois sona ben, tal, non sei que, e marcho. Pero Despois chega alguén que dende sempre está aí, sabes, tal, e vai a topar sí. esas pinceladas, hostia, isto nunca o fixo, hostia, isto é a primeira vez que. Claro. Despois tamén está a xente que ve cousas donde non as hai, eso tamén é un fandom interesante que di: "Guau, isto escríbechelo por isto, isto e isto". Eu penso, quedo así pensando e dígolle: "Se lle digo que non voulle restar espectacularidade, se lle digo que si, fágoma interesante", Pode sabes, rollo, elige tu propia aventura. Mira, dinos, dicíanos hai un cacho Madia Levo, é unha cousa que hai que sacala, hai que sacala, ti. Entón, quitando que é deportivista, todo o demais de MJ Pérez é unha maravilla. Entón, que A ver, temos non sei, mira, que nadie é temos que perfecto, reivindicar a Madia Levo, fan do Celta, onde o saiba. Eu voulle dicir, mira, eu debo dicir, isto sona así a pelotilleo, pero que eu quero moito a xente que me sigue que é do Celta, porque é dicir, eu digo-vos unha cousa, eu que son deportivista, creo que hai, moita toxicidade ás veces, sabes? Incluso da propia afección do Dépor coa propia afección do Dépor e como, sabes? E non necesitamos que nadie se veña a meter con nós. Nós xa nos autodestruímos sós. Que pasa? Que eu obviamente son do Depor, que teño uso de razón, pero dun tempo a esta parte eu, por quen me movo, por quen vou ver un partido e por quen tal, é polo Depor feminino, que é quen realmente a min quen realmente me motiva, sabes? Ollo, están aí Em de todo, ¿no? eh?
Sí, a ver, Tan tonto todo o equipo feminino. estamos en primeira que é difícil chegar aí, que cada vez é máis difícil, o cal é bo, porque quere dicir que o nivel sube cada vez máis, que deixan de ser rapazas que xogan ao fútbol no seu tempo libre mentras traballan en 1000 cousas, a ser deportistas profesionais que se Profesional. dedican plenamente a isto, e o nivel vai mellorando cada vez máis, ben, pois se non che gusta, pois obviamente non che podo forzar a que che guste, pero se che gusta o mínimo o fútbol en xeral, buah, ás veces hai partidos que cuidado, Entón, eu debo decir que eu, o sea, estou o sea, non me gusta nada cousas, pois, eu que sei, como por exemplo outro día que o Depor se metera, no pique das copas do Celta que non viña santo de nada, cousas que dis ti, isto que vergonza allea, sabes, cousas desas. Eu son moi de viva o deporte galego e a tope, e non son do Celta porque non lle cadrou así, pero podería selo tranquilamente, sabes? Di Madia Levo que tes toda a razón, que el ten xente moi querida no outro lado, porque hai algo que nos une con máis forza, que é Galiza, no? E saúdannos aquí, ollo aí, saúdannos dende México, José Alberto López Ríos, dende México, hola MJ, saúdos dende México, mándoche unha aperta, toma ya. Sí, A sí, é Lobeira que mira, eu en México, nunca estiven en México, pero sei que teño a José Alberto que che manda un saúdo, que é pero moi fan. É unha persoa que leva un tempo aprendendo galego, o sea, para que logo todo isto que falamos da lingua é rollo de é unha cuestión de querer, hai xente que vive en México que para que queres aprender galego? Pois porque sí, sabes, e fai ese esforzo e é unha persoa, pois, que valora moito o meu traballo e eu agradezo moito, sabes, que haxa xente ás veces pregúntome, non, estou aquí dándolle voltas e digo, bueno, pois igual, sabes, algún día vou de paseo por México, quen sabe, pois igual lle Bueno, mola a alguén. non sabe. Dicía, bueno, apuntábanos aquí a dietista que como que ningún cor negro ou cor blanco, sí que é certo que radicalmente me posiciono en que a pizza sen piña, always, sempre, forever and ever. Si vai con piña, eu como a tamén porque é pizza, pero para Eu min debo decir a pizza que sen que aínda que estou de acordo con esta categorización, eu depende do día que ás veces aínda che como a piña con pizza sin disgustarme de todo, sabes, pero teño días, desuscribíndome automáticamente desta canle, di Laura Veiga, despois fareiche unha pregunta que a pizza con piña, non a piña Pero con piña. desuscribíndose por que? Pola Pola da piña? penso que sí, porque Laura é fan da pizza. A ver, claro, é que bueno. Non nos vamos a meter nesa lea porque É non. que é peor meterse nesta lea que na do Depor Celta, é peor esta Sí, lea. sí. Mira unha cousa, entón, fas comunicación audiovisual, entendo que eres unha tipa aplicada, vas aí aniño por aniño sacando as túas Bueno, materias e tal, os 2 últimos o anos gaste sufrín, gastaste, bueno, vamos a deixar aí e tal, acabas comunicación audiovisual e que pasa? E fago un máster de produción e xestión audiovisual. É dicir, fas un máster da universidade, entendo, ou un máster privado, Bueno, é un máster, é que non o da sei vosa, exactamente que é. É o MPXA, é coñecido como o MPXA. Ilche Manolo González, clase, nese máster. Sí, Vale, sí, entón sí, é o sabes cal é, non? É bastante coñecido, ahora ten rama de xornalismo e de audiovisual. Eu fixen un pouco, sí. eu debo dicir, claro, as cousas, claro, unha vez o toro pasou, pois o toro pasou. Eu, fixen o máster nada máis acabar a carreira. Eu se sei agora, eu botaría un aniño ou 2 de experiencia laboral no audiovisual a poder ser, aínda que non fora a idónea, e despois faría o máster, porque eu cheguei ao máster e estás super queimada da carreira, de que xa o último ano da carreira vas pedindo papas e queres xa empezar a traballar e a facer cousas e tal, entón no máster estaba moi efervescente. Ademais, sabes que pasa? Que o máster cadroume tamén nun momento no que o meu proxecto pasou de ser jaja jeje a xa empezar a ir bastante en A serio e a funcionar. ter concertos. Entón eu tamén, que son así un pouco unha ilusa e unha tal, pois eu vía que había cousas que eu dicía, eu non iba de farol, sabes, non dicía isto é o que non é,
pero o meu proxecto de fin de carreira chamábase O Valse, era como unha especie de era como un proxecto idílico que falaba pois de promover artistas emerxentes, utilizar a música como ponte de intercambio entre culturas, tiña unha serie de tal. Entón, claro, baixo esa marca, eu, cando rematei a carreira e todo, seguín facendo cousas. Entón, o que a mí me sorprendía era que a xente viña a min tomándose en serio esa marca como algo serio. E a hora de adulta, do que me dou conta é que hai moitas cousas supostamente serias nas que non hai nada detrás. E realmente a pouco que traballes, obviamente a xente che toma en serio. E non porque sexas un estudiante que vaias de farol, senón porque que a ver como dixo Pois aí esto, sabes? Hai pode demasiada pode ser fantasmada por aí, sabes? De pode ser que tamén haxa demasiado postureo, non, nese moito aspecto. postureo, moito pla, pla, E pla e haxa pouco pli, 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 sabes? e haxa moita querencia de pli, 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 o sea, moita querencia de traballo. Moita querencia e non che vou poñer exemplos, non che vou poñer exemplos, pero claro, é dicir, Non pódelos ti poñer, non, somos 4 gatos. ti saes aí fora e non queremos facer máis ou non podemos facer máis? Non queremos facer mellor ou estamos moi cómodos así? Sabes? En moitas Pois nós cousas, normalmente tendemos a acomodarnos no que sabemos facer. E hai moita xente que se Sí, acomoda aí e se convirte, navega no val, como din, non? Aínda mais descubrín hai pouco un libro que se chama de George Leonard, creo que é, un libro que se chama, non me sale agora, pero é sobre progreso, non? E di que o progreso, que a xente pensa que é lineal, non? Que normalmente subes, é como un paso adiante, un atrás, 2 adiante, un atrás, sí, moito sí, tempo nese paso sí, atrás, outros 2 sí. adiante, un atrás, moito tempo outra vez. E eses vales, ao parecer, eses vales de non progreso, de que parece que non progresas, pero nos que te estás facendo máis profesional no que xa sabes facer, hai que vencelos dando un pasiño máis para arriba, sabes? E subindo un pouquiño máis nas túas skills, nas túas habilidades, non? Pois ti, por exemplo, decidiche nun momento dado estudar música, onde abandoaras eso de estudar música antiguamente, non? Pois Claro. un pouco así. E hai moita xente que se acomoda nese val e navega nese val ad eternum, é dicir, pa sempre. Claro, E aí mais se quedan. eu creo que era un pouco o que xa falamos ao inicio da conversa, que é, témonos que actualizar sempre. É que dicir, como, por exemplo, ponche un exemplo, non? Porque, é dicir, cousas que incluso xente ca que falo a miúdo, non? E me contan anécdotas e tal. É dicir, a que é dicir, ti podes odiar as redes sociais a nivel persoal, vale, pero se ti te dedicas, por exemplo, á comunicación ou ao xornalismo, ata que punto deberías descoñecer as redes sociais, como utilizalas e ata que punto son ferramenta no xornalismo, no audiovisual, etcétera, etcétera. Entendes? É dicir, eu hai cousas a min persoalmente que me dan supina pereza, sabes? E que non me apetecen, pero que por certos traballos que fago e para certos clientes que traballo, teño que poñerme ao día con eso, aínda que eu estea aí diante do ordenador dicindo, prefería estar ensaiando non sei que, ou prefería estar facendo unha montaxe creativa que paso moito mellor, Que me sabes? enchera, É dicir, que me enchera. claro, cousas que nas que estás a dicir, eu ahora mismo se me poño a maquetar unha canción e todo vai rodado e todo está ben, igual pasan 4 horas, eu non me din conta de que non me levantei hasta que de repente tes ganas de comer ou de ir ao baño ou algo así, sabes? Entón, que tampouco digo que eso sexa sano, mais quero dicir que hai cousas que as sentimos máis con máis peso e outras que son moitísimo máis lixeiras porque é algo que nos gusta. Entón, que pasa? Eu mesmamente ahora mesmo estou dentro das 100.000 cousas que estou facendo agora mesmo, tiven a gran idea, por se non tivera suficiente tempo ocupado, de apuntarme a un curso sobre a implementación da intelixencia artificial en todo o que ten que ver temas de comunicación, transformar texto a audio, bueno, todas estas cousas que eu considero que son superimportantes. Como estou facendo este curso? Eu poñome o curso dun lado, estou editando fotos de outro, porque que eu teño que esas é dicir, non é o Hai ideal. que Eu non comer. digo, claro, non digo que o que faga eu sexa o que ten que facer o resto do mundo, porque tamén che digo que eu
como encendo a máquina, eu son como un ordenador, como encendo a máquina, poño en plan pulpo e pam, pam, pam. Eu non digo que toda a xente teña que ser así, que falo como se eu fora Bruce Springsteen, non ten nada que ver, sabes? Pero non digo que sexa así, cada un ten as súas virtudes e ten que profundizar nas súas virtudes, pero eu como persoa aínda para máis inri, autónoma, sabes? Si quero avanzar na vida, teño que actualizarme. E creo que, por exemplo, nas e non quero meter aquí coitelos, pero é o que eu noto no mundo, xa estou falando a nivel, o que eu vexo como persona que traballa en audiovisual, comunicación e tal, na empresa privada demándase, eu que sei, pois que de repente ti non sabes editar fotos, pero controlas algo de Photoshop. Bueno, tómate o teu tempo, pero profundiza niso porque ahora necesito isto de ti. E ás veces igual hai outro tipo de traballos nos que non pasa nada, sabes, si non, hai eses pasos cara adiante. Eu ás veces digo: "Guau, ojalá eu ter ese privilexio de poder decir: no, no, fago hasta aquí e de aquí para adiante non fago, xa que el viento lo haga", sabes? Non podo, Sí, que sabes? faga Non sol. podo, Al non alguén fará, podo. non? Non Sabes, pode. igual estou moi mal o sea, igual estou moi mal acostumbrada, precisamente por ser unha persoa que tiven que e teño que facer case todo eu, sabes? É dicir, Mm. eu non teño unha Tiveche discográfica nin Claro, nin digo, nin unha criados. pregunta porque a min rállame moito isto. Eu non tiven nunca esa peñita creativa que ata hai uns anos, ¿no? Que empecé igual o Lobeira Today e agora pois podo dicir que sí, teño esa peñita creativa pois coa xente que colabora na Lobeira e a xente que está no Obradoiro Digital Galego na asociación, que tamén estamos aí na xunta directiva e tal. Entón agora sí, teño eses colegas que lles vai o mesmo pau que a min e que cos que podo falar desas cousas sin que me digan, sin que poñan os ollos en blanco, como pon a miña muller moitas veces e me diga: sabes, en plan, sí, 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 que lle estás Xa, falando de algo técnico e tal, e diche, vale, vale, sabes? sí. Entón, ti tiveche esa peñita do teu pau para crear ou fuche unha Pepa Palomo que ti o guisache, o sea, ti o guisas e ti o comes? Eu o que tiven foi unha sorte tremenda, sobre todo ca miña promoción de comunicación audiovisual. De aí saíu xente Mm. que flipas. Bueno, na miña promoción é de anos colindantes. É dicir, de aí saíu póñoche un exemplo. Peter Petrovsky era que dous cursos menos ca min. E aí o tes. E a día de hoxe traballo con el e espero traballar máis con el. Sabes? É dicir, e é unha persoa que é moi crack no tema da produción, pero tamén fai diseño gráfico, que flipas, porque igual ahora está máis centrado nesas cousas, pero si mañá ten que coller unha cámara e tal, tamén cho sabe facer, sabes? Entón, eu o que tiven foi unha promoción e ao final esa rede vai crecendo, non, de xente que máis ou menos vamos traballando uns cos outros, tal. Despois sí que é certo que cada un fai o seu camiño, eu que sei, hai xente a que eu quero moi ben, pero que a día de hoxe están máis tempo en Madrid, en Barcelona, porque curran máis alí, pois eu que sei, en rodaxes, ou porque foron por outro camiño e se especializaron en cousas e en Madrid teñen ese curro. Eu tamén puiden ter feito o camiño de ir a Madrid, tiven a oportunidade, e eu, dentro da miña friqueza, dixen: "No, porque se marchamos todos para Madrid, quen vai quedar en Galicia? Vai quedar Eu aquí vou facéndolo, non? empezar aquí e despois xa empezo aquí e despois xa si tal, vou para Madrid". E despois a música meteuse de por medio e empezouse a torcer todo, porque senón eu seguiría polo camiño da produción, do audiovisual, e igual, pois, non digo que agora mesmo estivera en Madrid, pero probablemente tería feito cousas con Madrid, Sí, sabes? probablemente sí, Eh porque onde está a grande carga de traballo. Sí, bueno, pero tamén é certo que agora hai empresas, é dicir, tamén agora democratizouse todo moito, porque non hai máis que ver Portocabo, por exemplo, que que fixo, bueno, Hierro, e tiveron que ir a Hierro, claro, pero Rapa, feito Porque desde Cies aquí para non o colaba. mundo, eh? Fixérono en Hierro porque Cies non colaba, joder. Xa, que CIES non Salía máis colaba. caro quitar Vigo con CGI que ir a Hierro. Sí, no, pero eu que sei, temos Portocabo, temos Vacafilms, sabes? Hai unha serie
de produtoras que, sabes, que podes considerar como tan nacionais como as que están domiciliadas en Madrid, non? Que isto dito así igual a alguén lle sangra os oídos, pero estou sendo o Sí. máis Están facendo estrictamente cousas moi correcta boas ahora. tamén a nivel están facendo cousas moi boas tamén a nivel nacional. Están facendo La Unidad, están facendo unha serie de Sí. películas e de series que teñen moito tirón tamén a nivel nacional. Nestes momentos, xa era hai 10 minutos, pero tocoulle agora, dixeche varias veces que eres friki, entón isto coñeceralo. Nestes momentos aparece Doc Brown e Marty McFly no seu DeLorean, vale? Imagínate que, vámolo poñer deste lado, porque é onde aparece Doc. Imagínate que chega aí, vale? E Doc mírate con eses ollos penetrantes de clic de Famóvil e diche, colle o DeLorean e vai a onde queiras, a cando queiras e fala con quen queiras. A onde, a cando e con quen falaría MJ Pérez. E Pode neste ser o momento xa pasado tamén, non? sí, o pasado, o futuro. Podes crear unha É distopía difícil no escoller. futuro. Podo crear unha distopía. Sí, pódeste reventar a Buah, ti é que mesma. isto é difícil porque, o sea, podo montarme a fantasía que queira, non? Claro. Aparte, date conta que é unha máquina do tempo. Entón, ao final, ti podes viaxar durante anos e volver ao mesmo momento en que te fuche. Ostras, tío. Mima. Buah, é que isto dá pa Outro directo. dá pa sí, dá pa outro directo. Pero, é que non che sei, é que tanto tiraría polo ámbito persoal como polo ámbito de xente a que admiro moito e que me gustaría ter coñecido, sabes? O sea, non sei por onde tiralo, sinceramente. Dicíanos Laura Veiga, Sinceramente. por darche unha pincelada, Laura Veiga na anterior conversa o mes pasado dicíanos que ela collería a súa gata, o seu gato, xa non lembro se era gata ou gato, penso que era gata, collería a súa gata e iría ver o seu can que faleceu, a presentarlle a gata. Ostras. Claro, que se nos poñemos así modo resurrección de muertos, sabes, eu tamén resucitaba Eu algún. eu sempre digo que voltaría á miña avoa a gravala. Todo o que non a gravei cando puiden gravala, a gravar eses audios, que eses contos que me contaba, todo iso, eu sempre digo ese. Aínda que se A me van ver, ocurrindo en cada programa un novo, pero ese é recurrente. eu sí que debo decir que a min quedoume bastante pena, o sea, os meus avós, maternos, que son é a miña familia portuguesa, os meus avós maternos, morreron xusto, a finais de 2020, con un pouco tempo de diferencia, non? Entón, eu levaba como estivera 2 anos seguidos, finalista dos Kodax, que vale, que non é un Grammy, pero, bueno, chico, é un Sí, premio, sabes? Estivera dous anos seguidos, e eu era como que eu interiormente tiña moitas ganas de gañar o Kodax, por unha mera razón, que era que a min apetecíame que a miña avoa, sabes, me vise e que vise, non, que a súa neta, pois, algo fixo, non, sabes? Que eu sei que ela sabía e todo o rollo, pero, deume rabia que cando llelo puiden dedicar, pois xa non estaba ningún dos dous. E sobre todo, o que me deu rabia, aínda que, bueno, que tamén como é unha homenaxe post-mortem, pois tamén é o sentido que ten, sabes? Que molaríame ir a onde eles e ensinarlles a hora aperta que fixen xunto coa escrúa en homenaxe a eles, sabes? Pois para que se sentisen orgullosos, basicamente. que ben. Entón, é un pouco de, sabes, ao final tes xente que che deu todo o que tiña e máis, e sobre todo o que che deu foi un amor incondicional, sabes? Porque non, sabes, non hai ben material que equipare a isto, sabes? É rollo de un quere, sabes? Joa, é que isto está en perigo de extinción. Sabes cando miras a alguén
e alguén te mira e sabes que te quere de forma incondicional. É que iso é algo que che dan os teus, bueno, que nin Cada sempre, vez nin en todas as familias, eh? cada vez pasa menos iso. É que cada vez pasa menos porque, por un lado, somos uns egoístas e por outro temos medo de todo, porque eu antes pensaba que a xente, tiña medo o sea, que non quería amar, non, por egoísmo, e eu creo que hai un compoñente importante de egoísmo, porque somos uns egoístas, que é así, só pensamos en nós mesmos, no noso cu, no noso futuro, no noso tal, e cousas do pau de, ver que, por exemplo, influencers ou xente que fai TikToks, non? E de repente, pois o mozo ten un accidente e o primeiro que lle pregunta a xente é: "Pois yo non sei se daría seguido con el". É como o rollo de: "Ah, claro, cando todo vai ben é todo moi bonito, cando pasa o que é a vida, sabes, que ten cousas malas tamén, marchamos correndo". Eu creo que hai egoísmo, pero que tamén hai un medo tremendo, que temos medo porque sabes que sucede? Que a vida é eso, a vida non é só risas, tamén hai Pois momentos tristes e hai dor e hai cousas difíciles, entón temos medo. Entón, e hai eu que é o seguir que vexo. adiante. Sí. Digo, levas ese Martín Kodax que levabas 2 anos perseguindo, no? O terceiro ano lévalo. Que supón para unha cantautora como a ti o levar o Martín Kodax á canción de autor? Eu púxome moi contenta nese momento e despois púxome moi triste. Por Porque qué? é como o rollo de, eh, unha vez o tiña, dixo eu: "Pois xa está", sabes? E total, pa que? Porque ademais xusto a min, é dicir, a min xusto cando se deu eso foi en mal momento, foi no 2021 e, por tanto, non supuxo un maior foco no meu disco, non supuxo un maior volume de contratacións, entón supón ter aí un poste de madeira que está moi ben, estou orgullosa del e do todo o que hai detrás e toda a xente que hai detrás tamén, que me acompañaron no camiño. Pero é que xusto detrás deste macaco de madeira teño un vinilo de Amalia Rodríguez que me parece un trofeo igual, similar ou maior que a eso, que é un vinilo orixinal da época que meus pais de algunha forma accidental compraron e non sabían nin o que tiñan na casa, sabes? Entón, que vale máis, ese Martín Codax ou o vinilo de Amalia Rodríguez? Pois non o sei, sabes? O sea, a min, a nivel sentimental, eu miro pa un e miro pa outro e digo: "Pois pa min o vinilo ten moito valor tamén", sabes? O sea, que É que non a é, veces o sea, non non che quero pasa non facer che de pasa que a menos, veces pero digo, non che pasa que a veces que, alguén hai algo, no, na túa vitrina ou na túa casa ao que só lle das valor ti? É dicir, esa cousa sí. que ninguén valora, ninguén di, pero si isto no, e ti por lo que seña, por unha cousa random, moitas veces, daslle un valor desmesurado, é dicir, é super importante ese detalliño, é super importante e non se pode mover de aí nin pode irse de aí. Vouche E algo ensinar unha cousa, que todo o mundo valora super, nada. que é máis importante, o Martín Codax ou este corazón de estropallo? Depende. Pa ti Isto que é? posiblemente Isto é un estropallo que ti algunha vez viches un estropallo en forma de corazón? Non non, sei eu se isto como se chama en galego, non é estropallo, tío. freganzo, eu escoitei sempre Estou frega. inventando unha palabra, é que ahora Non mesmo vou non lembro buscar. como se chama en portugués. Ai, como se chama isto en portugués? Non Non sei. lembro. É dicir, ti eu non é por nada, eu isto non estou acostumada a velo, igual a xente si, sabes? É dicir, aquí non se estila. Pero parece ser esta cousa, parece ser que en Francia é bastante habitual. E eu pa min esta trangallada que no fondo dis tú: "Isto é unha trangallada", pois pa min isto encerra moitas cousas e sobre todo encerra un momento, un día no que me rín moitísimo, no que o pasei moi ben, no que, sabes? Entón, quero dicir, é o que dis ti, ás veces hai cousas que eu que sei, ti chegas aí e obviamente isto non lle vas dar valor ningún. E igual para min é unha das cousas que máis valor ten. Aí vamos aquí.
xa casi somos la revuelta, sabes? Aquí Estábamos facendo estábamos estábamos no certo os dous, ti con estropallo e eu con freganzo. E chámase tamén fregaduxo ou fregador. Mira, cando dixo algo raro e digo: "Isto creo que non é", vai a raj Normalmente e non decepciona. Igual non normal é o máis correcto, pero máis a raj di que sí. arraj, é que arraj é moito. Bueno, ganas, máis premios, porque ganache máis premios e tal, e entre eles, teño aquí destacado que gañas o premio á eficiencia comunicativa Está aí no atrás tamén. Youtubeiras de 2019, Está aquí, ves? co E ademais hai Rosalía. unha medalla no medio que é de que fun finalista noutra cousa. Pois sí, mira, eu vouche dicir unha cousa, estou moi contenta e moi orgullosa, pero así a priori eu non entendín moi ben este premio. Eu non o fun recoller porque estaba en Portugal neste momento, que sona isto dito así sona a estrella, pero si estaba en Portugal, estaba nunha tele, as cousas como son, estaba facendo cousas de artista. Entón non llevaba vamos Estás deixar así. gestionando e tal. Claro, claro, inda que sexa menos espectacular de como sona, vamos deixar no aire a Non fo espectacularidade. que Sí non que foi foi, vamos a dicir así claro, que non foi por non querer como tosar, no, foi porque estabas claro. traballando. Foi porque estaba en Portugal, estaba no estranxeiro facendo cousas importantes. Entón, tiven que mandar a alguén na miña representación. Claro, eu que sucedeu? Eu lembro aquela vez que foi cando sacara o Mala xente tra tra, sabes? O que fixera a cover esta de xuntar a Rosalía e tal. Ben, pois houbo xente que me etiquetou en Twitter, no que antes era Twitter, dicíndome: "Ei, preséntate a Youtubeiros", tal. Eu: "Ah, pois non o pensara". Entón eu presenteime na categoría que eu consideraba que tiña que ser, non? Porque era musical, non? Digo eu. E despois pasaron cousas raras, saliron categorías extrañas, eu estaba de finalista nesa. Entón, claro, eu agradecida e emocionada, pero ata que punto o Frase de premio é liga, a sí. eficiencia? É dicir, se a mí me dis: "Vouche dar un premio á eficiencia comunicativa polo teu podcast Canto Conto", digo eu: "Ole!". Sabes, que digo eu: "Eficiencia, eficiencia, comunicativa, comunicativa". Mais o Mala Xente, non sei, con todo, o premio é moi bonito. Non o vou coller aí tamén, porque igual tamén o rompo, No, pesa, é moi bonito, eu agradecida, emocionada, un logro máis que sumo ao meu palmarés, que pao que me vale. Non pao que me vale o premio, digo pao que me vale o palmarés. hmm. Oe, por citar máis cousas que fas, que falache agora del, no? O podcast este, Canto Conto, como xurde a idea de emprender ese podcast? Pois xurde de que eu, dun tempo a esta parte, fíxenme moi seguidora, de podcast, de escoitar podcast e así, e por certos traballos que teño que facer dentro do meu traballo, pois, como editar fotos e así, pois facíaseme máis ameno si escoitaba cousas e así, porque, sabes, é como que me axudaba a concentrarme máis. Entón, comecei a descubrir podcast, cada vez máis, diferentes temáticas, facerme moi fan. E houbo unha época, sobre todo houbo unha época na que, estiven bastante chunga, eu o que estaba facendo era escoitando xusto un podcast no que a xente falaba un pouco das súas miserias, entón, mal de moitos, consolo de tontos. E eu dicía: reunindo todas estas ideas, eu dicía: eu boto en falta máis cousas así en galego, e a min gustaríame facer algo así". E, rapidamente na miña cabeza xuntouse iso co feito de moitas veces, persoas coas que teño conversas, como por exemplo Richie Casás, que foi o anterior non, o anterior do anterior, que saquei. Estouno sacando mensual tamén, porque a vida non me dá para máis. De feito, mañá vou gravar unha conversa, vouno dicir aquí en primicia, se todo vai ben e non hai cousas raras, mañá vou gravar unha conversa con Nova York. Que dis? Sí. Que Quen guai. será? ¡Ah! ¡Ah! Tedes que estar pendientes. Con Quen Nova será? York vai ser a primeira vez que grave o podcast a distancia, a ver como queda o audio. A min
Quéreme sonar que as iniciais poden ser C o nome e P o apelido? No, pero ese CP teño tamén no punto de mira. Porque anda por aló. Penso que andaba... Anda por aló, non sei, o sea, sei que anda a veces por aló e a veces por acó, Sí. pero que sepas, o sea, eu aínda non lle escribín porque é unha persona que quero moitísimo, pero dame moitísimo respeto, porque para min é referenta total. Sabes cando tes ese rollo de fan de: "Ai", sabes, pois dame respeto. Pero quérolle escribir porque gustaríame moitísimo que viñera ao podcast e que iso vai ser un podcast brutal. Mais non é CP, de momento, non é Mm. CP. Bueno. É outra persoa. E que para, si todo vai ben e non hai fallos técnicos e nada raro, tedes que estar atentas. Mais conversas como a de Richie Casás, que é verdad que é longa, dura 2 horas e 6 minutos, mais, hai sobre todo unha parte, hai moitas cousas interesantes, mais hai unha parte na que afondamos sobre o tema, das recollas. E di unha serie de cousas que eu dígoche, está el falando e eu estaba así. O sea, qué pena que non sexa grabado o podcast, porque las caras, Juan, las caras, sabes? Sí. A min, nese eido, aconsellote que escoites a conversa con Quique Peón, que Mm, tivemos aquí na Lobeira, porque tamén fala de cando iban facer as recollidas e toda a pesca, e fai como unha reclamación bastante mm, forte ás autoridades, no, para que unifiquen o lugar a onde se manda todo ese material e que paguen ese traballo previo que se fixo, no? Porque moitas veces se facía por amor e tal, e sí, agora pídenllo como a quen, e que é patrimonio, claro, pero é patrimonio, pero o que gastou os cartos daquela en facer toda esa recollida e en perder días e días, ao mellor nunha aldea, gravando as vellas, anotando, levándolles cousas pa que quedara, pois, en certo modo agradecido ese traballo de escolma, no? Pois moitas claro. veces ese esforzo facíano individuais. E Claro, despois eu sei que arredor disto hai centos de debates e tamén hai desencontros e historias e tal, mais independentemente diso, o sea, unha das cousas que narra Richie que me parece moi interesante foi o proceso del. Buah, é que mola porque tal e como conta eu, en serio, el iba contando a historia e eu estaba así como unha película escoitarei. porque el contou foi case unha gincana o que el tivo que facer dende que por accidente indo un día, porque esa é outra, que iso é casi, non sei, como un ritual así, eclesiástico, non sei, porque tes que ir alí, solicitas os audios, só podes estar nesa cabina escoitando nese momento, non podes, sabes, o sea, e despois acabas, devolves as cousas e non podes levar nada contigo, non vai a ser, sabes, é todo moi así. Entón el tivo que facer unha auténtica gincana, o sea, pasou de descubrir que nuns audios estaba a súa avoa a ter que facer, pero unha gincana que non o sabes ti ben, para conseguir algúns deses audios para poder empregalos dentro dun traballo que estaba facendo el que despois se convertiu nun disco que se chama Foliada na Vila, mais el fixo unha gincana hasta o punto que tivo que conseguir a firma de Dorothea Schubert, e Dorothea, non quero facer spoilers, porque así a xente escoita o podcast para que vexa o Sí, que lle sí, no, contestou no, non, Dorothea, non pero, por desveles. exemplo, Dorothea ahora mismo está morta. Si a ti che pasara o mismo, non me ibas poder conseguir a firma de Dorothea. E se a conseguiras, a persona igual que lle chegaras co papel, si estivera actualizada, deberías saber que igual estabas falsificando unha firma, sabes? Porque Dorothea xa non está entre nós, por desgraza, sabes? Entón, Mm. quero dicir, o sea, por iso eu digo que a min hai cousas a dicir, eu con Richie tocou comigo moitos anos, Richie sempre para min foi unha persoa que da nada, pois acabas falando de pesca, acabas falando, dicir, estas cousas que dis ti, pois molaría para o podcast, ou Sofía Espiñeira, ou Laura Marín, que Laura Marín é unha estrela do pop que nadie sabemos, o sea, é unha estrela do pop en países como Croacia, como tal, e aquí na Coruña pasa totalmente desapercibida, sabes? O sea, son historias Fálanlle que mal na flipas, cola do bus, entón A Laura Marín eh? fálanlle mal digo, a Laura Marín fálanlle mal na cola do bus mesmo, non a Como que lle coñece falan ninguén. mal? Digo que lle falan mal, Claro, quero oye, dicir, non se pode. é gracioso
É gracioso ver o contraste entre como é cando chega a eses países nos que é tan coñecida, non, que a paran pola rúa para sacar fotos e tal, e aquí, claro, hai xente que sí que hai xente que a ver, hai xente que máis ou sabemos a historia, pero aínda hai moita xente que non a sabe, de feito fíxome a min faime gracia, eu sei ben que historias meto porque despois a xente dixe: "Guau, flipei con fulanito, flipei con menganito", ou, por exemplo, a panadería, son de sobra coñecidas. Non é que no podcast contemos algo que digas ti, vai, novedade absoluta, pero, por exemplo, Areta conta unha anécdota escatolóxica que non a sabía nin eu, sabes? Vamos, son 10 minutos de non parar de rir, sabes? É que son cousas que non sei, a min creo que me pasa o mesmo que che pasa a ti, porque por que fas estas cousas? Por gusto, por gusto. Algo É máis, atoparemos aquí. aínda lle dixen hoxe a unha persoa, a unha colaboradora, que no momento que a pregunta que no momento que ti, como creadora de contido ou como creador de contido, te fagas a pregunta a ti mesmo, eh, gústache o que fas? E sexa, un sí, pero hai que sentarse, repensar, rebalancear todo, dicir, sigo con isto, non sigo, é dicir, teste que replantear, se hai un pero, teste que replantear que algo estás facendo mal ou algo non o estás facendo de todo ben. Entón, eu Totalmente. considero iso. Si non é un sí rotundo de decir: "Gústache o que estás facendo?". A min sí, a min é que me gusta isto que estou facendo. Falando cunha persoa que falei 3 veces nun bar de: "Ai, hola". Ui, que se me vai aquí isto. "Ai, hola, tal, non sei que, non sei canto". Sabes, non pasamos diso, non pasamos do saludo afable, cada vez que nos vimos, pero xa. E, sen Sí. embargo, tiña ganas disto, de sentarme e falar, pois, durante 1 hora, levamos 1 hora e cuarto falando, quédanos 15 minutiños, para acabar antes das 11, que foi o Sí, acordado. non tería problema en seguir un poquiño máis se queres, No, como non, queiras. a donde nos Sí, leve, pero que sí. non a tiña pensada tampouco para que durara moito máis. Pero digo, no momento que ti, analices, no, canto conto, gústame, sí. Si hai un pero, é para pensalo. E si é, a ver, gústame pero agóbiame, déixao. É dicir, párao durante 1 ano ou párao durante Claro. 2 meses e repensa. Eu debo dicir que cando decidín empezar, cando publiquei o vídeo así promocional, que hasta o fixen así de forma super torpe, aproveitei que tiña a iluminación montada para unha cousa que gravei para un videoclip, puxen ali unha mesa cun mantel, co ordenador, tal, e puxen unha camiseta que eu digo: "Que fago?". O sea, é que, tío, levo unhas pintas miña madriña querida, sabes? O sea, que nese vídeo eu digo, é que parece un vídeo de humor. Eu fixen iso de presentando o podcast, canto conto, tal, non sei que, e publiqueino, e empezou viralizouse, cando eu digo viralizouse, sempre digo viralizouse en plano MJ, non é viralizouse en plano Shakira, vale? O sea, empezouse a mover moitísimo a xente, que ben, que a xente ladra, sí, antes de que empecen as cousas eu, pero se ainda non publiquei ningún podcast, igual é horrible e non vos gusta. Pero a xente sí, compartiuno moitísimo, a metade desa xente non, a tal hora non escoitou ningún capítulo, tamén che digo, é que é o que me encanta, é que é como funciona o mundo ahora mismo de Mm, "Oh!", sabes, alguén di: "Vou sacar un tema", e a xente: "Temazo!", aínda non saliu o tema, sabes? claro, Se dixo eu que claro. vou sacar un tema, a mí non me poñen temazo, antes de escoitar o tema, "Ui, ui, ui, primeiro vou escoitar e despois xa che direi se é un temazo", sabes? Entón, eu si que nesa semana agobieime porque dixen eu: "Dios, se non podo", sabes, manter o calendario de publicación e eu rollo de por exemplo, ahora mesmo en outubro estoume axogando porque o capítulo que vou meter vai ser grabado mañá. Se mañá hai problemas técnicos, vai chegar finais de outubro, non vou ter capítulo. Entón eu tamén teño esa paz de rollo de alguén está morrendo porque eu non publico un capítulo un mes? No, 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 no. entón non pasa nada. Estáme pagando alguén por isto? No. No. Ojalá poder que isto fora Sí, sostible, susceptible de ser pero mercado. claro, sostible a que sí que é verdad que unha particularidade que ten Canto Conto é que eu estou tratando de facelos presenciais na medida do posible. Entón, estoume desplazando, pero, por exemplo, hai unha persoa
que eu estou mortísima por facer o podcast, que aínda me dixo aí atrás: "Cando veñas polo sur, tal", eu non me olvido de ti, non me olvido, pero claro, eu quero intentar que cando baixe ao sur facer varias cousas, porque sabemos que a P9 está cara. Entón hai que economizar, hai que no Sí. economizar recursos. Eu dentro do que cabe teño moita sorte porque eu as miñas viaxes son pola AP6, entón só pago o túnel de Ayusosland e o resto, veño todo en free. Teño unha pregunta para ti, da primeira conversa, que a deixou Laura Veiga, a mesma que se desuscribiu da Canle hai un cacho porque falei mal das pizzas con piña, e falarei mal cada vez que mo pregunten. Pero deixou unha pregunta para ti, e é unha pregunta moi chula, porque pensouna un cacho, quedou un cacho que tiven que encher eu eses silencios que xerou para pensala e tal, e dixo: "Que canción che gustaría ter escrito?". Unha canción que exista. Claro. Que canción che molaría dicir: "Hostia, esa escribina eu"? Esta pre no, sí, normal que levara moito tempo pensar esa pregunta, porque mi madriña. E agora vouche preguntar, o sea, vouche pedir que deixes unha pregunta para a seguinte conversa. Che Buah, vou pero que canción me gustaría ter escrito? o himno do Celta, di. Ni Madia Levo. Oiches? Pois mira, en canto a royalties, sí. En canto a royalties, sí. Pois non me importaría compoñer o himno do Celta sendo do Dépor, non teño eso quere dicir que eu tería moitísimo talento como actriz e como no, pero mira, eu probablemente canción que me gustaría ter escrito sería un fado e non sei con cal quedarme. Pero a priori por escoller algo así que englobe moitas cousas e por dar algunha resposta, diría que me gustaría ter escrito o fado Abandono ou o fado Penixe, que foi un fado censurado durante bastante tempo, pero escollo ese como podería escoller máis. Pero sí que teño claro de que canción me gustaría ter escrito, sen dúbida, un dos fados, trascendentais cantados por Amalia, seguro, segurísimo. Eu é que debo de ser máis comercial para o tema fados e me encanta o desfado. O desfado, sabes que? Ti coñeces Sonacheos de Olinda, verdad? No, non pérdome moito, nese tema. Ah, vale. É que, bueno, Encántame agora a póñome canción do desfado. De feito, teño na miña lista de Spotify e cada vez que entra, súbolle o volumen ao coche, dá igual do que se vaia falando no coche, súbolle o volumen e digo: "Me encanta este tema". é que esa canción, polo menos a letra, imaxino que parte da música tamén, compúxoa un dos de Olinda. Debería comentalo no programa, aproveito aquí pa facer publicidade, e é que os domingos ás 10 da noite en Radio Galega Música sona un programa que se chama De lá para cá, no que falamos de música portuguesa, e aí tamén me podedes escoitar e descubrir moita música portuguesa. Esta tempada veño moi potente, que falei con xente moi potente, entre eles Ana Lúa Caiano, que viña de gañar un Globo de Ouro, que non é ningunha tontería. Porque me contache a min que andas a tramar algo aí con bandas ou con xente da lusofonía, non? Ou A xa o trazar, tramaste? mira, vouche dar unha exclusiva, Outra, veña. é que Espera, espera, estouche espera, dando todo, espera. Veña, dalle. exclusiva. Este domingo, 27 de outubro, ás 8 da tarde, no Auditorio de Galiza, imos ter a unha das mellores cantantes do panorama actual musical portugués, que se chama A Garota Nau, e podo dicirvos con todo orgullo e satisfacción que vou cantar con ela en primicia un tema que é meu, que estou producindo xunto co seu produtor e guitarrista Sergio Miendes, e ímolo cantar por primeira vez en primicia este tema este domingo. Igual cantamos algo máis, pero de momento só os isto é moita primicia, a que che estou Claro. dando, No, no, Isto é estou moita flipando. primicia. Voume ir, deixote aquí xa. No, pero podías vir que tes que facer o domingo ás 8?
o domingo ás 8 estou viaxando. Eu Que de traballo en verdade. Madrid, agora mesmo estou en Madrid. Mañá viaxo para Galicia, teño o 26 estarei por Santiago, que estarei por Compostela, que vou ao LG por 15, a ver as Ah, charlas e todo sí. isto, que ademais é o 10º aniversario, e pedíronos se quen puidera, se podíamos ir para facer unha foto dos 10 anos, porque eu estuve un ano pasado dando unha charla en Claro. Pontevedra, e claro, e o 27, pois, comida familiar e despois pa Madrid de novo, pa aquí, Pois é pa unha Merquín. pena. Ti tes excusa, entón déixoche. Pero podes mandar a 3 ou 4 persoas en representación túa. Home, a xente que nos este vendo agora, que o escoitou, por exemplo, Sofía, que anda que decía: "Ai, Amalia", e o emoticona esta cos olliños de corazón, pois se quere pasar pode, ela está en Compostela. É que, é dicir, eu independentemente deso, que sinceramente eu non sei se podo facer isto público, pero agora xa está. É que a 3 días do concerto aínda quedan moitas entradas para vender, entón eu xa empezo aquí a, sabes, a facer un striptease se fai falta. Digo, Pero dicía dígovos en antes, serio, independentemente de todo, xa é un empeño meu persoal que, a Garota Now de verdad é do mellor que hai ahora mismo, o sea, unha das mellores, propostas que floreceu no panorama actual musical portugués. E non me vou poñer en plan friki, pero levou moitos premios e recoñecementos, levou o Globo de Ouro a mellor artista o ano pasado por diante de xente como Ana Moura, quero dicir, que non é cuestión de ir por diante nin por pero quero dicir, Ana Moura, que é recoñecidísima, pois quero dicir, son detallitos, conste, detalles. vai por diante, Entón, que o único fado, é dicir, o único fado no, pero é o único recoñecible para min. É dicir, eu son un descoñecedor 100% do mundo do fado. Estásme dando a moito ver, material a eu poñelo polas a mañás min no bus para ir para traballar e todo o tema. Eu, mira, é verdade que eu no programa, se me poño friki, podería estar falando moito máis de fado. Que pasa? Que o programa está pensado para, ir falando Sí. sobre todo de cousas que se cozan na actualidade. Entón, sí que é certo que eu teño aí cousas pendientes nas que quero falar do fado, pero dende o punto de vista de contar curiosidades, que creo que é máis atractivo de que se me poño ortodoxa, porque se me poño ortodoxa, eu son moi de friki do fado, sabes? Entón Se pódome fos poñer moi friki, ortodoxa, pero cancelas a Lobeira Today, Se te fos aproveito ortodoxa, tamén cancelas a para Lobeira Today por non saber nada de fado. por non saber nada de fado. No, pero de todo se aprende nesta vida. Aproveito aquí para dicir que temos un proxecto paralelo que se chama Bairro Norte, que formamos Iván Bernárdez ao baixo, Alberto Romero á guitarra e MJ Pérez á guitarra e á voz, no que cantamos un repertorio plenamente en portugués e tamén metemos varios fados aí. Entón, que saibades que este proxecto existe, podedes seguirnos en @baigonorte en Instagram, estouche metendo toda a publicidade así, Pero que guai. E se algunha a ver se vamos por aí por Ferrol ou por Madrid tamén, podedes contratarnos por Madrid. Ti te Búscame un vas ti concierto por Madrid. hostia, xa quixera. Ti aínda estou empezando este ano o ciclo, tampouco te pases ti. Pero digo, o que sí que che convido é se ves por Ferrol, tes guía. Se coincide nunha fin de semana que eu ande por Ferrol, pegas un toque e lévote ver a Lobeira, a ver se che convence para acabar os teus días aí, que as casas van baratas, acabas de vender unha por 14.000 euros para restaurar. A ver, é que xusto cando dixeches o tema da casa, estiven a piques de dicirche: "E non haberá por aí unha para min", non. Véndese unha por 40.000 euros. Hai que Bueno, poñerlle pois terei cociña que e ir unhas ali. escaleras. Nada, eso está feito. Perfecto. Eu non teño problema ningún. Mañá pásome por aí. Bueno, déixame unha pregunta para, bueno, di aquí Sofía que se tentará. Entón, vouche pedir que me deixes unha pregunta para o noso seguinte convidado, que aínda non concretei de todo data con el, pero será aproximadamente dentro dun mes, Iago Rau, que é un rapaz que vende crear a súa canle de YouTube, eh, que se chama así, Iago Rau, se non me equivoco, déixame Ujú. mirar, pero coido que sí, Iago Rau.
Sí, Iago Rau polo RAW, sí, Iago Rau, o Rau en mayúsculas e que ten vídeos de natureza fermosísimos, se fai fotografía de natureza, de feito colabora con algunhas asociacións de fotografía ornitolóxica e todo o tema e vos compartir aquí a capturiña. A ver, un momento. Mentras vai pensando unha pregunta para lle facer a Iago. Mm. A ver se vou compartir, a ver se o atopo. Fai poesía e vídeo de natureza, sobre todo as lontriñas. Saca lontras aí, fai videocapturas de lontras, pois comendo peixe nos ríos, Sí. saindo do río, volvendo a entrar. É que a lontra é un animal que a min encántame moito. Entón, Iago, é que estou aquí, ao mesmo tempo que estou falando, Eu estou e non pensando, na pregunta, é que é complicado isto, Vale, vouvos pasar captura, presentar, compartir pantalla e aí vamos. No, esta. Compartir e aí vamos. Ben, este é o perfil de Iago Rau, vale? E ven de sacar o seu vídeo Poemas da Natureza 3 e ten fotos así de chulis, vale? Con macros. Mira a lontriña, é que é preciosa, que bicho máis bonito, a lontra. Aí vai coa súa cámara, ves? Aí está a lontra. Aí está. De toda a vida. E nós, espectadores humildes, mergullados na súa danza. Vamos paralo, Contemplamos en porque reverencia a ver se nos van a bloquear o vídeo por culpa de... Sí, Pero mira que chulada, a lontriña aí, Poemas que da Natureza. guai, Entón, que guai. imos a Iago por aquí que nos vai falar do seu proxecto, do que fai, de por qué, da súa nenez, como a ti, e todas esas cousas. Entón, que pregunta lle deixamos? Xa para rematar esta conversa na que saliu de todo, saliu contido por un tubo e saliron incluso primicias primiciosas, que diría Sí, o máis. é que eu debo decir que agradezo conversas así que, aínda que se fale de pasado, tal, non sei que non sexa o Xota Cabalo Rei, sabes? Porque eu realmente estou un pouco aburrida de a mítica de é como empezaches, sabes? É ter que contar, sabes? É sempre a mesma historia, entón falar de cousas diferentes. Mira, a ver, igual a pregunta que eu teño para el é un pouco, se cadra, non sei, como produtora que son, non esperedes menos de min. Non é tan poética como a que me deixaron a min, e igual písoche algo do que queres dicir ti, pero xa verás ti onde lla metes. O rollo Dalle. é que eu quero preguntarlle que el, para cando vai sacar foto de natureza, cal é o kit básico, entre comillas, de supervivencia. Cal é para el o kit básico de supervivencia, porque si leva a cámara e tal, pero que son as cousas imprescindibles que sempre leva consigo e leva encima para para estar ali, porque non son fotos que se saquen en 5 minutos, entón que nos conte un pouco diso. O sea, vas máis polo técnico. Sí, porque non o podo evitar. Tamén me podo poñer poética, que é en que momento escribe as poesías tamén. Veña, vou anotar as dúas. Vale. Pois MJ Pérez, MJ Pérez para na Lobeira, MJ Silvar nalgún momento na Lobeira do pasado. Moitísimas grazas por ter pasado por Grazas estas eu. conversas da Lobeira que xa me tardaba a falar contigo dende hai anos que che propuxera naquel youtubeiras que nos atopáramos en Carballo, que che dixera, tes que vir as conversas da Lobeira, e aí quedara, sabes, dende aquela pararon as Sí. conversas case un ano e agora, pois mira, aquí estamos con esa conversa, no, que sempre dá rabia cando lle propós a alguén facer algo e despois pois o proxecto párase e queda como, Xa. propuxenllo e non vai adiante e tal. Entón, moitísimas grazas por ter vido falar No, con este vello. agradecida eu e
seguir tendo pulmón e ganas de contribuír á creación de contido en galego, que creo que moito debate intelectual por aí polas redes, non, de se o galego non sei que, o galego non sei canto, pero creo que unha das cousas fundamentais para o futuro da lingua pasa por crear contido en internet en galego, porque hai que estar moi cegos para non darse conta de que esa audiencia toda que xa non utiliza a nosa lingua tamén que contido consumen, e o contido está todo en internet, por tanto precisan ter contido en galego tamén. Aproveito porque antes comentache que ao principio ti decías que non atopabas contido en galego e tal, aproveito para meter a cuña da asociación, vale, do Obradoiro Digital Galego, vale, que nos chamámoslle o fogar do contido en galego na rede, e no que na pestaña de comunidade pódense atopar, se desticades aquí asociados no Obradoiro Digital, pódense atopar a día de hoxe 791 proxectos en lingua galega, vale? 791 proxectos en lingua galega, que penso que non está nada mal. É que sabes que Entón, sucede? Que ás veces precisamente creo que a xente que máis fala, e inclúeme en moitas ocasións, somos descoñecedores do que realmente hai, sabes? O outro día alguén dicía en Twitter que non se creaban cousas que falaran de Portugal. E eu mordendo a lingua porque me apetecía dicirlle, mira, levo xa 2 tempadas facendo este programa, sabes, nin o escoitas e estás falando por riba do ombro desde tu rollo intelectual, sabes? Entón, é o mesmo pasa co contido en galego, sabes? Eu debo confesar que intento estar ao día de todo, obviamente hai cousas que se me escapan, porque por moito que intente estar ao día, sabes, o día ten 24 horas, pero iso non é excusa, que esa foi a excusa que me puxo un día un programador. Non podo saber todo o que se fai en Galicia, eu pensando, é o teu traballo, sabes? sí. Entón, non sei, creo que ferramentas como esta son fundamentais. Bueno, pois dito isto, e agradecendo moito a Leo Capri Dinardo, encántame o nome, de verdad. O nome desta persoa encántame. Leo Capri Dinardo, moitas grazas por o programa. Esa emoticona que hai aí, esa emoji que hai aí, son eu, cun aura de virxe. Entón, son eu así. Pero sí, moitas grazas polo voso tempo, por ter pasado por esta conversa que a mí me pareceu moi fermosa, é moi bonita, moi bonito poder falar do que falamos, no, en todo momento. E instovos a que a semana que ven temos o luns de Tea especial de ánimas, no que imos falar do dobre, ese ser que se aparecía ás veces e polo que había que ir ofrecido a algunha santa, etcétera, etcétera, que se asocia moitas veces coa Santa Compaña ou coas visións, que lle din no lugar da Lobeira onde son eu, que lle chaman as visións, non? Pois ese dobre, esa ánima que acompañaba aos que ían a morrer e todas estas cousas. Sobre todo iso, que ao mellor estou dicindo burradas, a que sabe e Melody vai nos poñer moita luz sobre ese tema. Entón, o luns falaremos do dobre e o mesmo, como é Semana de Ánimas, facemos un visionado porque sabedes que este mes Fernando Cortizo está permitindo o visionado da súa película en stop motion O Apóstolo, a primeira película en stop motion estereoscópica de Europa, despois de Coraline en Estados Unidos, foi a seguinte no mundo, foi a segunda do mundo, a primeira de Europa. O Apóstolo feita en galego, é dicir, en galego, rodada en galego e dobrada en galego original. Entón pódese ver en galego, en castelán e en non sei cantas linguas máis na súa web, oapóstolo.es, coido que. E penso que non teño nada máis que decir. Entón, con isto, moitas grazas de novo, MJ Sil... Que bo, xa tes interiorizado. Interiorizado tamén. MJ Pérez, moitísimas grazas por ter pasado por aquí e a vos darvos as grazas polo voso tempo. Vémonos noutra, como digo sempre, e que estou super canso. Non te me vayas, que despois xa despídome de ti en privado. Vale. E apertas. Adeus. Chao, chao. Aportar unha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides que o sol medra con cor.
fluir.